A Xunta de Galicia iniciou hoxe a campaña de vacinación infantil contra a gripe, cunha novidade destacada, un programa piloto de vacinación intranasal en 55 centros escolares. A medida busca aumentar a cobertura vacinal na poboación infantil e facilitar o acceso á vacina. Dende este luns, preto de 215.000 nenos e nenas galegos de entre 6 meses e 11 anos están chamados a vacinarse contra a gripe. A campaña desenvolverase nos centros de saúde, pero tamén, por primeira vez, directamente en colexios grazas a un programa piloto posto en marcha pola Consellería de Sanidade en colaboración coa Educación. En total, 55 centros educativos foron seleccionados nas 7 áreas sanitarias para participar nesta experiencia pioneira que permitirá vacinar con spray nasal, sen pinchazo, a case 19.000 escolares de entre 3 e 11 anos. As familias deben asinar un consentimento informado e os equipos de enfermaría recollen tamén datos médicos relevantes antes de aplicar a vacina. O obxectivo da Xunta é acadar unha cobertura do 70% entre os alumnos e alumnas nacidos entre 2014 e 2022. Segundo os resultados deste piloto, valorarase a posibilidade de estender o modelo ao resto de centros escolares nas vindeiras campañas. Nesta mesma xornada comeza tamén a vacinación das persoas inmovilizadas e os seus coidadores, mentres que a partir do 20 de outubro será a quenda das persoas maiores de 70 anos, persoal sanitario e persoas inmunodeprimidas.